Coñeces a historia do futbolista galego Bebel García? Tal día como hoxe do ano 1936, era fusilado no campo da Rata da Coruña o futbolista do Deportivo da Coruña, Bebel García. Unha das historias que xira arredor da súa figura é que cando estaba diante do pelotón de fusilamento, desafiou a estes soldados mexando diante deles. Bebel naceu no ano 1914 en Ribadeo, mas moi novo trasladáronse a Coruña, xa que o seu pai fora desterrado polas súas ideas. Tanto seu pai como seus irmáns eran coñecidos como Salisibia, xa que montara un negocio de fabricación e venta de lixivia. Ademais, o negocio familiar foi futbolista, debutando no ano 1932 no Deportivo da Coruña. Foi militante das Xuventudes Socialistas e das Xuventudes Socialistas Unificadas e participou na defensa antifascista da Coruña, trasladando a feridos aos hospitais e movendo tamén os milicianos. O 25 de xullo, Día da Patria Galega, foi detido en Guitiriz cando tentaba fuxir cara a Asturias e posteriormente foi levado á prisión a Coruña e fusilado con un dos seus irmáns. Outro dos seus irmáns foi detido, mas non ia ser fusilado, xa que era menor de idade, mas finalmente apareceu tamén fusilado no campo da Rata. O cuarto dos seus irmáns sí que conseguiu fuxir e uniuse á loita contra os fascistas participando na Batalla de Brunete, onde perdeu unha perna. Finalmente conseguiu exiliarse a Arxentina. Eduardo Galeano adicoulles unha historia no seu libro Espejos, e a día de hoxe os irmáns Salisibia teñen unha rúa na Coruña.